Noia celebrou con éxito a 8ª edición das Xornadas de Saltación do Berberecho, cunha degustación popular que reuniu a centos de persoas na Alameda. Arroz e empanadas de berberechos foron os protagonistas e o evento tamén tivo un carácter solidario. Este domingo, Noia acolleu a 8ª edición das Xornadas de Saltación do Berberecho cunha degustación popular que foi todo un éxito. A cita gastronómica na Alameda reuniu a centos de persoas que desfrutaron do sabor do berberecho, preparado con arroz e empanadas de maíz e trigo. Como todos sabemos, últimos anos estuvemos nunha situación de produción un poquinho máis baixa, a ver se vamos recuperando esta situación que é fundamental para a economía da vila, e hoxe son estrellas aquí dous produtos fundamentales desta terra, o berberecho e a empanada. Hoxe aquí a xente pode disfrutar tanto de berberecho como de empanada, vai con unha pequena aportación que vai a beneficio de Cáritas e de Cruz Vermella, e, bueno, esperemos que todo o mundo disfrute. A festa, que contou cun carácter solidario, permitiu aos asistentes achegar un donativo de 5 euros, que se destinaría íntegramente a Cáritas e Cruz Vermella. O evento, que homenaxea o traballo do sector marisqueiro e destacaba o valor económico e social do berberecho, foi organizado conxuntamente entre o sector, as institucións e a veciñanza. Todas as festas gastronómicas, sobre todo que implican ao sector, que implican aos povos costeiros na exaltación dos produtos como o berberecho, que é dos produtos máis importantes, buques insignias dos nosa gastronomía e dos nosos produtos do mar, pois son imprescindibles e son citas obrigatorias para, pois, xa non solamente para a xente dos propios povos, sino para calquer galego visitante que pase por estas vilas mariñeiras e poidan degustalo e poidan disfrutalo e poñelo en valor entre todos. Este tipo de iniciativas son importantes para reivindicar a tradición e a identidade do mar en Noia, ao tempo que visibilizan o traballo do sector marisqueiro. Canto máis xente mellor, non, para promocionar o produto. Bueno, nós pensamos que xa tengo aquí un olor a empanada moi bo e vai estar moi boa a empanada, tanto a empanada como o arroz. Un evento que, ademais de ser unha festa para o paladar, tamén fixo moito ben á comunidade e ao sector marisqueiro.